Pois agora imos con outro tema, imos con Octavio Villazala e con Malo Fraga, directora do Instituto de Desintoxicacións Castelao de Oleiros, Ai, que hoxe nos por aquí, que ven acompañados, que ven acompañados. Círculo de confianza. Ai, que chulo. Co que se fan terapias coas persoas que teñen drogodependencias ou dependencias, supoño, adiccións de outro tipo, e nas que se empregan cans. Cans como a este Octavio, que se chama Lusco. O Lusquiño, que xa é amigo do programa, xa vi moitas veces. Que está con Maló. Sí, correcto. A ver, eu sei que Octavio puxo a Lusco canda min, porque Lusco é máis tranquilo e como a eu son nerviosa, dixo, a verse Beatriz, pois pode así acougar un pouquiño, non? Bueno, primeiro que teño que decir, bueno, boa tarde a todos. Primeiro teño que decir que isto é como moi americano, o isto de facer as Círculo de confianza, así se chama, non? Son círculos de confianza que se deberían de facer máis a miúdo incluso nos colexios. E se deberían de facer moitas veces cos vehículos ponte que son os animais, como pode ser o can, un gato, un furón, un rato, calquera animal nos pode valer, casi calquera animal, nos pode valer para facer un conxunto e para desfacernos de moitísimas cousas que temos no corazón e que non damos quitado. Perdón, o sea que é unha cousa moi americana, pero funciona, non, Octavio? Pero funciona. Neste caso é unha cousa boa e creo que... De feito, claro, Maló incorporou esta colaboración con Octavio precisamente porque funciona, axuda a desbloquear as emocións das persoas que teñen adiccións, non, Maló? Exacto. Bueno, primero tamén decir boas tardes, dar as grazas por poder estar aquí. Y bueno, comentar que sí, que evidentemente a mí Octavio me plantea una posibilidad. Nosotros en Castelao lo que intentamos hacer es que el tratamiento de los pacientes sea cada vez, digamos, que más llevadero, aparte de lo que es la clínica pura que hay que hacer con un paciente, que sea más llevadero, que se le haga más corto, más fácil y en la búsqueda de bueno, pues, terapias innovadoras me plantea Octavio esta posibilidad y teniendo en cuenta su trayectoria y lo que es el tema de la terapia asistida con animales, me pareció algo extraordinario, ¿no? Bueno, que ten uns beneficios incontestables e ademais supoñen eles mesmos pois tamén unha rede de apoio para estas persoas que sofren de adicción e que queren sair dese pozo, ¿no? Claro. Mirade que xeitosiña Trini, que claro, é que é verdade, non? É un animaliño que che dá tanta tenrura, que che axuda de algún xeito a ablandarte, a abrirte un pouco e a facer ese camiño tan duro, pois un pouquiño máis amable, digamos. Claro, además, bueno, la terapia asistida con animales está ya científicamente demostrada en muchos ámbitos, ¿no? Y en este concretamente, donde la persona llega con tantísimos miedos, tantísimas inseguridades, tantísima complicación para relacionarse socialmente y en distintos ámbitos, el perro no juzga. Y allá donde no llega la palabra del terapeuta, llega la mirada de amor de un perro, ¿no? Qué bonito. Y es increíble cómo ellos son capaces de, ese puente del que hablaba Octavio, cómo son capaces de trazar ese camino que hasta ese momento lo separaba de poder interactuar debidamente con el terapeuta y consiguen establecer el vínculo que necesitamos, ¿no? Bueno, ademais o que plantexabas ti, non, Beatriz, que ten moito sentido que búscase can según o perfil do paciente nese momento, non? Neste caso, como decía Bea, aquí estaría ben, porque ti Eu aparente... estaría moi ben aquí, si xa sabía eu que estaba ben colocada. Estás ben e o can está moi ben aquí, porque este can é un can totalmente distinto en temperamento, que non en carácter, que hai diferencia, porque o temperamento é o que se nace, o carácter é o que se vai forjando. Entonces, Lusco é un can máis tranquilo. Se atopamos unha persona que sea un pouquiño máis nervuda, máis claro, pois ideal porque se equilibran entre... Entón, fai un equilibrio, non sei se sintes que estás como máis tranquila. Sí, dende logo. O meu sinto que quero quedar toda a tarde, con Trini, con Lusco, sen ningún tipo de problema. Está claro que o can é o segundo mellor amigo do home, o primeiro é o chivo expiatorio, xa sabedes, pero despois do chivo expiatorio está o can. Logo ímolos coñecer en profundidade, tamén coñecer ese gran labor que fan